isto da recollida. Pois sí, Lamela, porque queremos falar dun produto pois que é dos máis demandados polos bancos de alimentos, que son as conservas, porque teñen unha caducidade moi prolongada e porque son doadas de almacenar. E precisamente sobre as conservas vai o reto que lle puxemos esta semana ao noso mestre José Luis, facer unha receita ben sabedeira empregando conservas. E moita atención porque o resultado vai nos sorprender. Meu querido José Luis. Que tal estamos? Un sábado máis. Que ben se está aquí. Hombre, que ben se está cando se está ben. Cando se está ben, efectivamente. E hoxe a cousa vai de receitas con conservas. Con conservas, Pódense sí. facer unha chea de receitas con conservas, ademais ben sabedeiras, pero que receita escolleches ti hoxe? Pois mira, eu collín unha receita de espaguetes con mexillós en conserva. Maravilla, maravilla. Unha maravilla. Saberás ti que sinxela é, e ademais moi sabedeira. Vale, que vas a empregar? Contame. Bueno, mira, vamos a empezar con aceite desde logo para saltear, un pouquiño de cebola, que temos por aquí. Aí, allo picao, Allo picao. un pouquiño de pimento, vermello, un pouquiño de tomate cherry e máis os cousiñas. espaguetis e os mexillóns. nada máis. E a correr. Moi ben, empezamos. Imos aló. Faime o favor e pásame. O que vostede decida. Aí estamos, aí estamos. Eu estou ao seu servizo. Hombre, vai como ter amigos vos, A cebola, aí vai o mira, allo. que xa canta, aí estamos. Botamos o allo, aí estamos. Baixamos un pouquiño o lume porque isto turra, Moi ben. Turra. Vamos a poñer xa o que é, o pimento. O pimentiño, o tomate vai un pouquiño despois, non? Despois, sí, porque faise senón máis desfaise rápido. todo, claro. Quero que sea o dente, mira. Aí estamos xa. Misturamos todo ben. Sí, mira, casi está. Xa casi está. Vamos a poñer o que é a pimenta. Para darlle un pouco de alegría, a pimenta sempre alegra. E da picor. E ademais seca, a pimenta moi boa porque abre que os xugos do estómago traballen mellor. É afrodisíaca. Eso que din os médicos. É afrodisíaca tamén. Claro. Cuidado aí. Moi ben, agora xa vamos co tomatiño. Co tomate cherry. Estupendo. Vamos poñer xa de seguido os espaguetis que os temos cocidos. Aí estamos. Que poden ser uns espaguetis que che sobraron da O mediodía. macarrós, o que queiras, va. Aproveitalos deste xeito. Eu poñen os espaguetis porque os espaguetis son moi vistosos. Se vos distes de conta, gracias por sujetarme a... Non hai de que, mestre. Se vos distes de conta, non botei sal. Non? Porque hai unha cousa, as latas de conserva xa teñen sal e... Un parmigiano rellano. Xa ten sal tamén. Moi ben. Entón vamos a botar un queixiño relado. Relado. Para que lle vaya dando un pouco de untuosidade. O arrecendo é celestial. Que sí. Pero de verdade que sí. Mira, ahora collemos, abrimos a lata, non abrimos de todo, e que facemos? A ver, que non me... pensei que me iba... Botamos. Aproveitamos o liquidiño. Ai. Moi ben. É que as conservas son unha maravilla. Ademais, temos que recordar que se está a facer as recollidas de alimentos por os bancos de alimentos. E unha das cousas que máis precisan son as conservas. Porque gárdanse moito tempo, hombre. Pódense facer unha chea de cousas con elas. Así que animamos a todo o mundo a que participe colabore, nesas recollidas de alimentos. Un par de latiñas a cada un. Traballa algo. Pois aí estamos, mira. Aí estamos. Esa case temos a receita. Vou che coller o prato. Moi ben, aí estamos. Animádevos a participar nesas recollidas de alimentos, que é un pequeno xesto, para non ser un pequeno xesto, pero que pode axudar a moita xente. Para moitísima xente, porque a verdade é unha pena, porque hai xente que está pasando regularete, sí, non vamos a decir mal, unha pequena axuda non lle ven mal a ninguén. Mira, aquí temos, mira. A pinta é espectacular. Espectacular. O que pasa é que facendo así tan rápido, manchamos o plato, manchamos todo. Non pasa nada. Non pasa nada, vale. Si iso vai acabar no mesmo sitio todo. Hombre. Mira, e agora abrimos o que é a lata en sí. E co mesmo calor, xa. Do espagueti que ven do espagueti. Do wok, da tixola, non? Da tixola.
poñémolo encima, aí estamos. Que maravilla. Que maravilla. Eu xa vou collendo a miña ferramenta favorita. Aí temos, E mentres eu vou probando, mestre, vostede pode ir vamos a dicindo poñer, aí, mira, a súa frase. uns pétalos de flor así pa poñelo bonito, pa poñelo bonito. Que cousa fermosa. Pa poñelo bonito. Queridos amigos do Bo Comer, espero que vos gustara e que vos animedes a facelo. Coidado que baste queimar, xa verás ti. Oh! Como sona, mi madriña, José Luis, está forte, máis forte que o vinagre. Seguimos falando de bo comer, pero tamén de ben aforrar, Atención, porque isto interesa moitísimo, sobre todo lle interesa ao seu peto. Resulta que os galegos están